tal, saudos? Noite de martes, noite electoral en Canal Rías Baixas neste derradeiro día do mes de abril. Nesta noite imosles ofrecer o debate do Concello de Cerdedo-Cotobade. É a primeira vez dende a súa recente creación que este municipio ten un debate electoral e, como non podía ser de outro xeito, vai ser aquí en Canal Rías Baixas. É o 15º debate dos 34 encontros electorais que estamos preparando coa vista posta, como sempre, nesa cita electoral, nesa cita coas urnas do vindeiro 26 de maio. Dende a súa casa poden achegar os seus comentarios, as súas propostas a través do Twitter empregando o cancelo Contrastes Cerdedo-Cotobade. Agardamos os seus comentarios. Dito todo isto, paso xa a presentar os protagonistas desta noite, un cara a cara entre os candidatos á alcaldía das dúas formacións que na actualidade teñen representación municipal neste concello. Jorge Cubela é o candidato do Partido Popular. Moi boas noites. Moi boas noites. Benvido ao Contrastes. E Lina Garrido, candidata do PSDG-PSOE tamén. Moi boas noites e benvida ao Contrastes. Boas noites. Bueno, pois agora que xa nos coñecemos todos, imos ir ata Cerdedo-Cotobade na procura de máis datos. O Concello de Cerdedo-Cotobade, situado entre a comarca de Pontevedra e a de Tabeiros Terra de Montes, ten unha superficie de máis de 214 km². Está dividido en 21 parroquias. O Concello creouse no ano 2016 froito da fusión dos antigos Cerdedo e Cotobade. O novo municipio suma unha poboación actualmente de 5.815 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. Cerdedo-Cotobade perdeu poboación dende a súa fusión cando se contabilizaban 6.160 veciños. Na anterior cita coas urnas, antes da unión, o PP foi a forza máis votada en ambos municipios. En Cerdedo, os populares fixéronse con 7 dis fronte aos 2 do PSDG. En Cotobade, entretanto, o PP tamén obtivo 7 dis, mentres que os socialistas sumaron 4 actas. Unha vez fusionados, o alcalde de Cotobade, Jorge Cubela, foi elixido presidente da Xunta Xestora do novo municipio, órgano encargado de rexir o Concello ata a cita coas urnas do vindeiro 26 de maio. A xestora está integrada por 20 concelleiros, 14 do PP e 6 do PSDG. Atendendo o número de votos, sumando os apoios a cada formación en cada localidade antes da fusión, o PP fíxose con 2.586 papeletas. O PSDG, pola súa banda, contou co respaldo de 1.176 veciños nos antigos Cerdedo e Cotobade. Na cita coas urnas do mes que ven, os veciños de Cerdedo-Cotobade están chamados a elixir os 13 concelleiros que formarán parte da nova corporación municipal. Na actualidade, o Concello de Cerdedo-Cotobade é o máis novo de España. Con todo, a súa non foi a única fusión nos últimos anos en Galicia. No 2013, os concellos coruñeses de Oza dos Ríos e Cesuras fixeron o propio, converténdose na primeira unión municipal en 44 anos. Tras estas dúas fusións, Galicia pasou de 315 a 313 municipios, os mesmos que había nos anos 90, antes da separación de Burela e Cervo no ano 94 e da Illa de Arousa e Vilanova en 1996. Bueno, pois agora que xa sabemos moito máis do que ocorreu nos concellos de Cerdedo e Cotobade, agora no Concello de Cerdedo-Cotobade nestes últimos anos, creo que saiban que ademais destas dúas forzas políticas aquí presentes, os veciños e veciñas desta localidade terán no día das eleccións outra papeleta do Bloque Nacionalista Galego a que tamén poderán escoller nos colexios electorais. Non está aquí porque actualmente non ten representación no consistorio e, polo tanto, segundo as normas deste programa, non ten dereito a participar neste debate electoral. Aclarada esta cuestión, imos xa coa rolda inicial na que cada un dos candidatos aquí presentes ten a oportunidade de dirixirse aos seus veciños a través dunha mensaxe dun minuto de duración. É a quenda da forza máis votada, neste caso o Partido Popular, ten por diante un minuto aquela cámara. Boas noites. Fai 8 anos, os militantes do Partido Popular elixíronme para liderar a candidatura desta agrupación política para intentar cambiar as cousas. Fai 8 anos, quixen promover un cambio político no Concello de Cotobade, vendo como outros concellos do noso contorno, liderados por gobernos do Partido Popular, conseguían proxectos, conseguían investimentos, conseguían inversións que os facían medrar, mentres Cotobade vía pasar o sol pola porta. Fai 8 anos obtivemos a confianza maioritaria do noso povo. 8 anos despois, preséntome coas mesmas ganas, coas mesmas forzas, con maior ilusión, para defender aos veciños do Concello de Cerdedo-Cotobade. Un gran proxecto polo que apostamos para mellorar a nosa calidade de vida, para conseguir maiores infraestructuras, para conseguir maiores servicios, para defender con máis forza o noso territorio. Frente a outras posibles situacións de abandono, frente a outras posibles situacións de deixar pasar servicios, investimentos e realización de importantes proxectos para o noso povo, nós queremos seguir traballando para poñer no mapa o noso Concello e para que os veciños de Cerdedo e de Cotobade sigan impulsando novas
novas propostas. Señor Cubela, e a quenda da candidata do PSDG. Por diante, ese 60 segundos, aquela cámara. Bueno, boas noites a todos e a todas, en especial aos meus veciños e veciñas de Cerredo de Cotobade. Eu preséntome á alcaldía de Cerredo de Cotobade por primeira vez con un novo escenario político debido a este proceso de fusión imposta. Non? Temos que lembrar que que en un período de 8 meses despois das anteriores eleccións municipais do 2015, un 23 de febreiro do 2016, amañecíamos todos coa impactante nova da fusión de dous concellos, sen consultarnos nen ter en conta a opinión dos veciños e veciñas. Esta decisión, evidentemente, non estaba reflexada no partido electoral do Partido Popular. A pérdida da identidade por esta fusión supuxo unha clara desigualdade entre os veciños e veciñas dun mesmo municipio. Temos diferentes tasas, temos diferentes servizos, etc. 3 anos despois, sega a haber veciños de primeira e veciños de segunda. Por eso, o meu compromiso firme con estas diferenzas. Quero un concello igualitario, quero un concello sin coaccións, quero un concello con unha transparencia plena. Grazas, señora Garrido. Completada xa esta rolda inicial, metémonos de cheo xa no primeiro bloque temático. Xa saben, falamos de urbanismo, de dotacións de servizos públicos e tamén de infraestructuras, aínda que moito me temo que a cuestión da fusión entre ambos concellos vai estar presente non só neste bloque, senón que ao longo de todo este debate, de todo este faladoiro. Ten a palabra o candidato do Partido Popular e voulle preguntar antes de nada precisamente pola fusión entre os concellos e que supuxo para os veciños e os beneficiou en algo esta unión entre os antigos Cerdedo e Cotobade. Efectivamente, dentro dos propios bloques dos que imos a tratar hoxe, infraestructuras, urbanismo e servicios públicos, precisamente para garantir estes servicios públicos, para mellorar as nosas infraestructuras, para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, fixemos unha aposta decidida aos concellos de Cerredo e Cotobade para tratar de dar un paso adiante dentro da cooperación, da colaboración interadministrativa e, sobre todo, da suma de esforzos compartidos para crear un gran proxecto común. O Concello de Cerdedo Cotobade, coas súas dimensións, co seu paso dende os anos da transición política ata a actual década do 2010 ao 2009, sufriu importantes cambios sociais, demográficos e tamén estruturais e económicos. Dende este momento, pois, nós o que temos que dicir que estamos á altura de concellos de 20.000 habitantes na consecución de importantes proxectos. Unha das situacións que hai que explicarlle aos nosos veciños é que concellos como o noso teñen uns ingresos que se transfiren por parte do Estado a través da participación de ingresos do Estado, da Xunta de Galicia a través do Fondo de Cooperación Local e da Diputación de Pontevedra a través dos plans provinciais por poboación e por densidade de extensión. Dende este punto de vista, nós temos un fixo e hai concellos que consiguen poucas cousas e logo hai concellos como o noso, como de Cerdedo Cotobade, que consiguen moitísimas cousas gracias á capacidade de xestión do alcalde, gracias á capacidade de xestión e de entendemento con outras administracións e dende este punto de vista hai que explicar isto, que o Concello de Cerredo Cotobade está nun momento de impulso de infraestructuras e económico moi importante e temos que seguir por esta línea de traballo para seguir reforzando os nosos servicios e as nosas infraestructuras. Bueno, damos a palabra á candidata do PSDG, trasladolle a mesma pregunta, que beneficios trouxo, se que trouxo algún a fusión entre os vellos concellos? Bueno, cando se fixo esta fusión, 8 meses despois das eleccións, o obxectivo clave era recuperar poboación. Bueno, pois lonxe de recuperar poboación, perdimos poboación. É verdade que se conta con un orzamento moito máis ambicioso. Ambicioso porque o Plan Concellos da Diputación énchenos de cartos e ao mesmo tempo temos o Fondo de Fusións por un tempo moi limitado, remato o ano que ven. Entón, hai moitos proxectos en marcha, moitos deles prometidos de fai moitos anos, aínda, que en período electoral sí se din que se van a pôr en marcha, pero que aínda non están, non? Aí temos a Casa do Pobo de Tenorio, a Casa do Emigrante de Carballedo, o Centro de Día de Carballedo, o sea, proxectos que están aínda aí. Pero despois que se fixe unha fusión para facer moitas inversións, para ter moitos cartos, pero mire, cando se fai unha fusión deste calibre, non se pode pensar que son dúas pezas para casar, é un tema moi complexo. Non entendemos como non se consultaron os veciños, non entendemos como non se levaba no programa electoral. E mire, falamos ahora mesmo dun concello onde en urbanismo temos unhas normas subsidiarias en un concello que é no de Cotobade do ano 1997 e un plan xeral de ordenación en Cerdedo do ano 2014. Cando Jorge Cubela chegou á alcaldía, dixo que o primeiro que ia facer era un plan xeral de ordenación municipal. Leva 8 anos, aínda non o fixo. Os mesmos que criticaba o anterior alcalde por non telo feito. Mire, habrá moitos servicios, pero os servicios que temos a día de hoxe están totalmente coxos.
E iso que digo, temos un forte investimento. Xa lle gustaría a moitos concellos contar con un orzamento tan ambicioso como ten Cotobade. O sea, con ese orzamento, calquera alcalde tiña que facer maxia. Bueno, pois agora que xa coñecemos as posturas de cada un de vostedes, abrimos, se les parece, o debate, pódense interrumpir na medida na que se respecten, evidentemente, entre candidatos e tamén contando co moderador, e trasladolle unha cuestión que comentaba a candidata do PSDG, porque non levou isto o Partido Popular hai 4 anos no seu programa electoral, cando 8 meses despois sí que se fixo esta fusión? Ben, pois iso xurde dun campo de traballo amplio, posterior ás eleccións municipais do ano 2015, nin o alcalde de Cerdedo, José Balseiros, nin o alcalde de Cotobade, Jorge Cubela, cuns amplios resultados electorais nas eleccións municipais do 2015, tiñan necesidade de facer un proceso de fusión, salir dunha zona de respaldo político moi importante e tratar de acometer un proxecto destas magnitudes. Pero nós deixamos iso a un lado, nós quixemos defender e antepoñer os nosos veciños e os nosos concellos. Unha vez que se anuncia que temos este importante proxecto que estaba anunciado dende un primeiro momento, non sabía se iba a salir, se iba a contar cos informes favorables, se iba a contar co respaldo e o apoio técnico conveniente. Convimos a xuntarnos, a explicarlo e estivemos en distintas reunións cos veciños en todas as parroquias, cos colectivos, coas entidades, cos empresarios, durante 2 meses explicando este proceso. E que o que vimos durante as explicacións deste proceso é que os veciños pouco a pouco iban entendendo toda a dinámica que iba a ser. Non íbamos a perder a nosa identidade, porque cada territorio ten a súa propia identidade, cada parroquia ten as súas tradicións, os seus costumes, ten asentado ao longo de todos os anos unhas sinerxias que iso non o vai a modificar por moito que se modifica a planta municipal nin de Galicia nin de España, e a partir de aí teño que dicir que contamos cos informes técnicos de viabilidade económica e, sobre todo, da Diputación Provincial e da Xunta de Galicia, que eran os que tiñan que emitir informes favorables ou negativos ao proceso de fusión, ao respaldo deste proxecto. Eu lembrome cando a Diputación de Pontevedra, a Plataforma Antifusión ou a propia oposición política ao goberno local de Cerdedo e de Cotobade falaban de que íbamos a perder cartos, de que non se nos ia a respaldar con subvencións, pois ao final o tempo pon a cada un no seu sitio, e todo aquilo que dicía todo este grupo de persoas, que teñen o meu respeto, pois é mentira. Dicíase que íamos a perder 300.000 euros dos plans provinciais, ao revés, o propio interventor da Diputación de Pontevedra nos seus informes hai un apartado que o dedica ao Concello de Cerdedo Cotobade dicindo que a Diputación ten a obrigación de manter o mismo que recibían por separado os concellos de Cerdedo Cotobade, e aí estamos, con máis ingresos, con máis xeración económica e, polo tanto, defendendo dun maior punto de vista ao noso concello. Bueno, vou dar a palabra á candidata do PSDG, insistindo en que poden falar cando vostedes consideren, que non agarden a ter a quenda de palabra para falar do que se trata hoxe aquí e de que as dúas formacións contrapoñan os seus argumentos como consideren oportuno, cando queira. Hai cousas que teñen tanta seriedade que non se poden falar así, Jorge, non se poden facer desa maneira. Mire, repito, cando acaba de haber unhas eleccións e un vai con un programa electoral e sai elexido por maioría absoluta, ese programa hai que cumplilo. É algo tan importante como tomar a decisión de fusionar dous concellos que nada tiñan que ver entre sí, porque Cotobade sempre foi un concello que se relacionou máis con Pontevedra e Cerdedo con Forcarei, é unha decisión tan importante que hai que tomala con un estudio de viabilidade ben clariño e, sobre todo, tendo en conta de que as relacións humanas dos veciños de un concello do outro para nada se asemellaban. Mire, eu cada vez teño máis claro por que se tomou esta decisión, e era porque intentábase volver a recuperar a Diputación, e afortunadamente eso non vai a ser posible. Nin cos votos de Cerdedo añadidos se vai a recuperar a Diputación de Pontevedra, cousa que me tranquiliza bastante. Por un cambio no partido xudicial, non? Exactamente, ese era o obxectivo principal, e despois dous alcaldes que un saleu gañando por goleada, está como alto cargo na Xunta de Galicia, e outro que é o alcalde de Cotobade, que é o que lle vai tocar loitar e pelexar, e agora teno moi fácil porque evidentemente ten un orzamento elevado, pero dentro duns anos eu teño as miñas dúbidas que poida pasear polo Concello de Cerdedo Cotobade coa cabeza levantada, porque aí é onde os veciños e veciñas se darán conta de que a fusión non foi para nada o mellor para estes dous concellos, porque mira, temos moita menos poboación, que repito, era o obxectivo desta fusión, moitísima menos poboación, cada vez menos. Non se aplica ningún tipo de política para mantela, non é doado, todos sabemos que o despoboamento do rural non é só o Cerdedo Cotobade, pero ainda así, en este concello non se aplica ningún tipo de política, polo tanto, teremos en breve un territorio moi amplio, con moitísimas infraestructuras, con moi poucos habitantes, con un despoboamento brutal,
e o que é máis complicado, teremos un orzamento moito menos elevado, que agora temos o Fondo Fusións, que ten unha valoración determinada, polo tanto, cando remate este Fondo Fusións, teremos, afortunadamente, como se goberna na Deputación e o Plan Concellos, pois é moi beneficioso para Cerredo Cotobade, será o que nos salve, pero pese a todo, vai a ser inviable o goberno de Cerredo Cotobade por culpa da fusión en un breve período de tempo. Bueno, pois a cuestión da fusión xa dicía que vai ser unha cousa que nos vai acompañando ao longo de todo o programa. Vou introducir xa a cuestión das infraestructuras, enlazando tamén co tema da fusión. Trouxo consigo esta unión entre estes dous territorios unha mellor dotación de infraestructuras, que dais máis cartos para infraestructuras ou mellores dotacións? Por suposto, e seguindo co fío pois, dos bloques deste debate, eu podo dicir que durante este mandato no noso Concello se fixo esta inversión, unha inversión de 25 millóns de euros que están cuantificadas nas seguintes infraestructuras. Non falo de promesas ou de feitos incumpridos. Falo de obras executadas, de obras que están en marcha, a piques de iniciarse ou comprometidas. O saneamento de Tenorio está en execución, a residencia de Cerdedo está en execución, as vivendas dos mestres de Cerdedo, 1,1 millón de euros en execución e as dúas primeiras rematadas. A reforma da PO 234 entre Aguas Santas e Portasoutro, 650.000 euros rematada. O Centro de Fauna en Carballedo, unha grande consecución para o noso Concello, 900.000 euros executado. O Plan Urbe de acceso ao mosteiro de Tenorio da Praza do Concello de Cerdedo, 320.000 euros executado. A rehabilitación dos baños do San Xusto, o primeiro pacto pola paisaxe de Galicia que a Xunta de Galicia firma cun Concello galego, convenio firmado, proxecto aprobado no último pleno ordinario e para licitarse na vindeira semana, 700.000 euros. A modernización do CEIP de Tenorio, adxudicado, 600.000 euros, unha obra que comezará no verán para non perturbar as clases do propio colexio. A humanización da Chan. Hoxe chegan as primeiras máquinas para a humanización e a dotación dun aparcamento público na parroquia de Carballedo. Melloras en pistas das 21 parroquias, 6 millóns de euros, reformas de casas do pobo, 650.000, parques infantís, o local da banda de música de Tenorio, o Centro Sociocultural de Tenorio, proxecto aprobado, finca comprada e, polo tanto, pois, licitación da obra nas próximas semanas, a residencia de Carballedo, plan especial aprobado provisionalmente, 3 millóns de euros, creación de 20 postos de traballos e outras importantes infraestructuras como depósitos de augas, saneamentos, pastizais, patrimonio a través do Fondo de Cooperación Ambiental, obras da Nacional 541, bueno, 25 millóns de euros que relato aquí, que ven, a maioría delas están empezadas, adxudicadas ou con convenios firmados. Eu veño cun balance de feitos ás miñas espaldas. Eu alégrome de que a candidata do Partido Socialista, Lina Garrido, se refira ao seu concello polo que se presenta desa maneira casi despectiva. Eu creo que somos a única candidatura que cree neste Concello, que cree neste proxecto e no futuro político deste Concello. E, polo tanto, pois, estes son os primeiros feitos que fago neste primeiro turno de intervención deste bloque. Pois damos a palabra á candidata do Partido Socialista. Non vou, eu, si algo teño claro é que non vou a desacreditar, o de despectiva, a verdade, é que sona bastante mal. Mire, eu presento-me a esta alcaldía confiando plenamente nos veciños e veciñas de Cotobade. Amo profundamente o meu concello e, como tal, por eso me presento, por eso estou aquí e por eso levo loitando moitos anos. Mire, efectivamente, pois, dixen desde o principio que Cerredo Cotobade goza de un presuposto moi ambicioso e, entre outras cousas, é porque, aparte de ter os cartos do Fondo Fusións, conta con un plan Concellos da Diputación que é realmente o que marca as pautas de tantas infraestructuras. Mire, 6.422.642 en 4 anos. Sabe canto inverteu a Diputación no Concello de Cotobade? 1.104,49 por habitante. Entón, partindo de aí, xa salimos ganando. Pero mire, en infraestructuras, Cotobade é verdade que leva facendo os últimos anos unha aposta forte polas infraestructuras. É verdade tamén que están moitos proxectos no tinteiro. É verdade que cando chegan as eleccións, Jorge Cubela sempre ten por costume vender todo o que non fixo os anos anteriores. Mira, a Casa do Pobo de Tenorio presentamos moitas mocións para que se fixera, e levamos loitando tempo para que se fixera. Eu non penso que sexa un logro, é que é unha necesidade que teñen os veciños de Tenorio de ter unha Casa do Pobo, porque non teñen onde facer actividades, é a parroquia máis poblada. A Casa do Emigrante de Carballedo está a caer. Carballedo é a capital do Concello, e a día de hoxe non ten nin siquiera unha casa para facer reunións.
iba xa a estar incluída nun plan da Diputación, a día de hoxe está parada. Polo tanto, me alegra que sexa un compromiso. Eu aplaudo ese compromiso, porque as cousas que son boas para o noso Concello non son só para o Partido Popular, tamén son para a Agrupación Socialista. Mire, o centro de día en Carballedo, que levamos pelexando por el moitos anos, dixen antes que o despoboamento de Cotobade era o que nos tiña que preocupar. Mire, a miña parroquia e as parroquias da zona de alta do Concello de Cotobade están a morrer e precisan un centro de día para que os nosos maiores poidan ir ali. Mire, tamén podemos falar deste bloque de urbanismo. Eu quero falar do urbanismo. Cando se fixo a fusión, a ninguén se lle ocorreu plantexarse que íbamos a ter un mesmo concello con dúas formas de urbanismo totalmente distintas. Un pexón por un lado e unhas normas subsidiarias por outra. Mire, os servicios públicos, e como decía vostede, ahora vais a facer unha ampliación do fogar residencial de Cerdedo. A mí me parece estupendísimo, e que eu quero que se faga esa ampliación, pero sabe que tamén hai que pensar en outras cousas. Os maiores deste centro de residencial teñen un servicio de catering que ven desde Santiago e 2 veces a semana lle sirven comida conxelada, e teñen unha cociña totalmente equipada. Entón eu quero facer desde aquí unha chamada a que, aparte desa ampliación que é moi importante, tamén teñan unha comida digna e coman comida fresca os nosos maiores, porque so merecen, por respeto e, sobre todo, porque é unha obriga nosa velar pola súa saúde. Bueno, a candidata socialista xa introduciu outro tema, a cuestión do urbanismo, con esa diferenza entre os antigos dous concellos. Aproveito tamén para introducir a outra cuestión, a cuestión da atención á rural en materia de dotacións e tamén de urbanismo, de infraestructuras, para preguntarlle por esas dúas cuestións. Primeiro polo urbanismo e despois pola situación das partes máis rurais deste extenso municipio. Sí, todo está ligado ao mesmo bloque, e infraestructuras en urbanismo non se entende como non se entende sin servicios públicos. Eu respondéndolle á candidata socialista, o que lle quero dicir é que se era unha obriga construir o Centro Cultural en Tenorio, por que cando eles gobernaron 8 anos e ela foi responsable do Departamento de Cultura, non o promoveron? Non digo que non o conseguiran, é que nin o intentaron promover. Foi este equipo de goberno primeiro que adquiriu por compraventa unha parcela na parroquia de Tenorio, contratou un proxecto técnico de execución e agora contempla nos orzamentos municipais do ano 2019 un investimento de 650.000 euros para construir nunha única fase este centro cultural. Por que non se melloraron esas infraestructuras en Carballedo cando eles gobernaron? Un dos compromisos de goberno, Sí, cando queiran, podense interrumpir cando queiran, insisto. Está moi claro, mira, eu xa dixen antes que a nós nos encantaría que Tenorio tuvera unha casa da cultura como se merece, pero claro, nós daquela non contábamos con un orzamento tremendamente abultado como agora, porque entón, nós non levamos a cabo unha fusión. Sí, mire, é que a fusión... Estuveron quietos no despacho todo o día. O problema da fusión é que agora mesmo hai unha abundancia de cartos, pero que o ano que ven deixamos de recibir o fondo fusións e aí vamos a ter un problema. Entonces, non era porque nós non quixéramos facer, é que nós contábamos con un orzamento moi limitado e ainda así fixemos outros proxectos, porque non se faría a Casa do Pobo, pero sí se dotou a Tenorio dunha escola infantil da que eu me sinto tremendamente orgullosa, porque me costou moitísimo do meu traballo, moitas horas de traballo, moitos rompedeiros de cabeza para facer unha escola infantil en Tenorio. Entón, nós dotamos o Tenorio de unha forte infraestructura, polo tanto, agora sí que tocaba. Devolvo a palabra. Moi ben, bueno, a última escola infantil que promoveu o bipartito na Xunta de Galicia, cando de Campolameiro, Cerdedo, Ponte Caldelas xa estaban construídas. Pero está aí. Dende ese punto de vista, o que quero dicir é que acabo de recoñecer que a fusión non é tan mala. Para conseguir proxectos para mellorar a calidad de vida dos cidadáns, dos veciños, hai que tomar medidas e tomar decisións. E a fusión, unha das cousas que vai axudar a promover é que os propios veciños que teñen ilusións, que teñen ambicións, que teñen inquedanzas por mellorar as súas parroquias e os seus lugares, van a ter reflectidas con obxectivos esas esperanzas. E unha desas esperanzas é que temos a parroquia de Tenorio, a máis poboada do noso concello, desenvolvéndose numerosos proxectos. Non é de agora que a banda de música de Tenorio, que ten casi unha composición de 100 persoas, necesitase unha reforma do seu local. Foi este alcalde que se partiu a cara o que tratou de comprometer cos veciños a súa cesión ao concello e aí está a obra executándose por importe de 400.000 euros. O saneamento de Tenorio, que é unha aspiración que tuvo sempre a parroquia de Tenorio, pois está executando con unha inversión de 2 millóns de euros. Unha inversión promovida pola Xunta de Galicia, todo hilo sin costarlle un euro ás arcas municipais. A reforma do Colexio de Tenorio. Falo de outros proxectos, pois, por exemplo, como a dotación a mellora de abastecementos de augas. Nos collimos o goberno en Cotobade cunha falta de infraestructuras clarísima, cunha falta de apoio inversor por parte de outras administracións e víamos como concellos, como Cerdedo, tiñan unha capacidade de consecución con moita menos población moito maior.
Podo falar tamén que hai que falar de xestión política. Para ter unhas boas infraestructuras hai que facer unha boa xestión política. Por iso, neste ano, que aprobamos un orzamento o doble de grande que sumados os dous do Concello de Cotobade e Cerdedo, 5 millóns de euros, aprobamos unha liquidación do ano 2018 de 9 millóns de euros. Eso é importantísimo. Un 100% máis do aprobado inicialmente en orzamento. Eso é como se unha empresa ten unha previsión inicial de facturación de 5 millóns de euros e consigue no seu balance a final de ano unha facturación de 9 millóns de euros. É un 100% máis. Eso é xestión política. Voulle preguntar tamén á candidata socialista por esas dotacións, por esos servizos que precisan tamén os veciños dos núcleos máis rurais do Concello. Vostede, se chegase á alcaldía, que proxectos lle gustaría impulsar? Bueno, pois moitísimos, pero antes quero decir outra cousa, mire, cando chegaron á alcaldía o Partido Popular, este Concello tiña un superávit, e ainda por riba tiñamos o problema do goberno bipartito, cando perdeu as eleccións, era que contaba cunha deputación que non facía como agora, que ten un plan concellos onde os cartos se destinan con transparencia, donde igual que antes. Non, antes o POS, era, si eras o PPC, do goberno do Partido Popular, provincial, te levabas máis, e se non eras do goberno do Partido Popular, tiñas unha forte desgracia encima, porque non ibas a recibir solo aquilo que estaba estipulado por lei. Entón, bueno, xa cambiando, facendo esta anotación, a min gustaría decir que Cotobade, pese a que ten, bueno, a día de hoxe ainda carece de moitísimas infraestructuras. Mira, unha das apostas máis fortes que hai que facer en Cotobade é pôr en valor os recursos turísticos. Cotobade é un concello tremendamente rico, con un forte patrimonio etnográfico e patrimonial. E sabe que? Temos os petroglifos abandonados, onde a maleza que teñen é tal que non se sabe nin onde están. Vostede sabe cantos colexios veñen a preguntar para facer excursións ali? Mire, este ano é o ano Antonio Fraguas. Fai pouco unha compañeira miña me pregunta como pode facer para levar unha excursión, ela é mestra, para levar unha excursión de nenos a Cotobade, que sitios pode visitar e que ruta de senderismo pode facer. Pois mire, un dos recursos máis importantes do noso concello, que é precisamente o turismo, sí, pero falaremos despois máis ampliadamente do turismo. Bueno, pois eu creo que é por aí onde temos que ir, os proxectos importantes é por aí por onde teñen que ir. Sin embargo, pois desgraciadamente non se lle dá a importancia que deberían ter. Quería decir aparte que é moi importante, bueno, é moi importante o que decía, que chegou un concello con superávit onde lle permiteu poder facer inversións fortes. Temos ahora máis superávit, 1.300.000 euros de remanente e 463.000 euros de superávit, que van a ser investidos a través dun crédito extraordinario que aprobamos no último pleno, si ben o recorda a candidata socialista. Voulle preguntar ao candidato popular por esas grandes infraestructuras que ainda lle quedan pendentes. Que farías se continúa na alcaldía a partir do 26 de maio? Pois todas as infraestructuras que relatei antes nesa lista de 25 millóns de euros é tratar de seguir promovendo pois iniciativas, ideas, proxectos que nos fagan medrar en atracción de turistas, que nos fagan medrar en equipamentos, que nos fagan medrar en servicios públicos. Pero non solamente hai que atender as grandes cousas. O Partido Popular ten un gran proxecto nas grandes inversións e tamén nas necesidades máis básicas de servicios públicos para os nosos veciños. Aí están os máis de 13 depósitos de augas que construímos neste mandato. Aí están os saneamentos que estamos promovendo, como na parroquia de Viascón, os proxectos para a Xesteira, para a Ponte Bolera, para a Filgueira, para moitos lugares que o necesitan. Temos tamén pois a construción de importantes locais sociais que foron beneficiados para os veciños a iniciativa deste equipo de goberno. Locais sociais que non sufriron nin se beneficiaron de ninguna mellora na parte de Cotobade nos anos anteriores, como si no territorio de Cerdedo. Falo do Cádabo, un lugar moi pequeno que ten un local social digno e equipado para o uso dos veciños. Falo da reforma do local de Rebordelo. Falo da reforma do local de Borela. Falo da ampliación da Casa do Pobo de Aguasantas. Falo da última reforma que fixemos na parroquia de Almofrei. Falo da bonita remodelación que fixemos nunha casa en Filgueira. Falo das melloras no local de Quireza. Falo da dotación e das melloras no local de Cutián e das próximas que van a vir, Tenorio, Corredoira, Carballedo e, sobre todo, pois seguir continuando nas peticións que nos fan os veciños. Bueno, pois se lles parece, agora facemos unha pequena pausa. Xa introducía a candidata do PSDG un asunto que trataremos nos vindeiros minutos, a cuestión do turismo. Dentro duns intres falaremos tamén de economía, de emprego e de moitas outras cousas. Continuamos, pausa mínima e estamos agora mesmo de volta.
Pois seguimos no Contrastes Cerdedo-Cotobade, o primeiro debate electoral dende a creación deste gran concello, dende hai moi pouco tempo, dende hai tan só 3 anos, existe como tal este concello de Cerdedo-Cotobade. Imos falar agora, nesta segunda parte do programa, de economía, de emprego, tamén dos sectores productivos e tamén do turismo, un asunto que xa se tratou na primeira parte do programa. Neste comezo vai arrancar a candidata do PSOE. O certo é que cando se anunciou a fusión, a Xunta anunciou unha inxección de cartos moi xenerosa para este concello no 2016, no ano da fusión. O goberno galego falaba de 1,7 millóns de euros de inxección económica. Quero preguntar, en primeiro lugar, como digo, a candidata do Partido Socialista pola cuestión económica a raíz da fusión. Bueno, pois ben, eu xa dixen antes que a día de hoxe, pois evidentemente Cotobade goza con unha boa estabilidade orzamentaria. Mira, acabamos de aprobar un orzamento fai un mes por un importe de 4.119.740, que podemos desglosalo. Porque, mire, atado agora, a fusión trouxo a este concello 1 millón de euros por ano. Ben, pero remata, estes cartos van a rematar, e é que rematan dentro dun ano. E sabe que nos vamos a topar dentro dun ano? Que vamos a vivir gracias aos cartos do Plan Concellos da Diputación, evidentemente, que porque todas as inversións que fai un pouco citou o alcalde son todas as inversións que se fixeron grazas a Plan Concellos da Diputación, depósitos de auga, infraestructuras, estradas... Non, eso non é certo. Bueno, foron cos fondos propios do presuposto municipal. Isto é o que está escrito e é así, é así, porque eu podo sacar os papeles tamén e facer o mesmo. Bueno, pois é así realmente como foi ata agora as inversións de Cotobade. Pero, pese a todo, sí que hai 1 millón de euros do Fondo Fusións, pero, repito, 1 millón de euros que o ano que ven desaparece. Que acaba de haber unha fusión, repito, temos unha fusión, e unha fusión trouxo cartos, pero tamén trouxo moitos gastos. Eu quero dar aquí un dato que temos no orzamento. A fusión, o gasto de persoal do Concello de Cerdedo-Cotobade, coa fusión, ascende a 1.415.675.000 euros. Sabe o que é iso? Medio millón de euros, 1,5 millón de euros vais en gastos de persoal. Eso é unha aberración, é insostible a longo prazo. Mira, a longo prazo, repito, vamos a ter un concello moito máis amplo, con moitas máis infraestructuras, con moitísimos gastos de persoal, con menos recursos e con un descenso de poboación brutal, que é o que nos ten que preocupar. Como se pode entender que o gasto de persoal de un concello fusionado supoño 34,4%? É a media de todos os orzamentos dos concellos. Un tercio do orzamento. Mire, pa desgracia miña, chamei ao Concello de Oza-Cesures. Eu preguntaba que tal aquela fusión, porque ao mellor, hoxe eu tiña que vir aquí a estar máis calada, e falar menos da fusión. E sabe que me dixo, Jorge? Sabe que me dixo? Quen? Que fora... O alcalde, falou vostede co alcalde? Non, falei con varias persoas. Que fora anónimas. Un auténtico fracaso. Que realmente todo o que aquelo venderon en aquel momento, anos despois, non se cumpleu. Máis traballo, menos traballo. Máis infraestructuras, sí, vale, pero que agora non son capaces de mantelas. Así que, desgraciadamente, vamos a ter claro que a fusión foi un fracaso. Máis cartos a corto prazo e máis fracaso a longo prazo. Se lle parece, paso a palabra ao candidato do Partido Popular, preguntarei tamén pola cuestión económica a raíz da fusión. Ben, pois a realidade dos papéis calan barbas, non? E o certo é que o que descoñece a señora Garrido é que a media non escrita dos orzamentos municipais no capítulo 1 de persoal é unha media dun 33 a un 36%, que é no que nos atopamos o Concello de Cerdedo-Cotobade. Un importante gasto, gracias a ter a xestión de moitos servicios de forma directa, o SAF en Cotobade, a xestión da basura en todo o Concello, ao servicio de limpeza na territorio de Cotobade de xestión directa, en Cerdedo é de xestión indirecta, e iso provoca que moito deses cartos que, bueno, pois, dunha forma maligna e non explicada se poden entender como un derroche, pois é polo mantemento de postos de traballo, pero ao mesmo tempo pola eficacia e eficiencia na búsqueda de servicios públicos aos nosos veciños. Contamos cunha mellor brigada de obras e unha mellor atención ás nosas parroquias e aos nosos lugares. Somos un dos concellos que damoslle unha pasada a cada parroquia 2-3 veces ao ano limpiando, colaborado coas comisións de festas, coas asociacións de veciños, con todos os eventos tradicionais, culturais e que podemos facer ao longo do ano. A partir de aí, pois, home, eu o que quero defender é, primeiro, somos un dos concellos galegos que temos débeda cero, que puidemos
incrementar o noso orzamento gracias aos ingresos da fusión nun 50%, iso promoveunos a tomar decisións importantes que benefician os nosos veciños e tamén moitas outras decisións. Esta é unha infografía onde aquí se ve todas as ordenanzas que podemos unificar e nas que podemos aproveitar para reducir as tasas e os nosos impostos. Aquí, esta. Falo da supresión do ICIO, o primeiro concello galego que suprime o imposto de construcións para que unha parella nova, para que unha familia que queira reformar unha vivenda, que queira promover unha construción nova, non teña que pagar a licencia administrativa e poida ter axudas e facilidades para promover estas construcións. A rebaixa dun 10% de media no imposto de vehículos de tracción mecánica, a rebaixa do 9% de media na tasa do lixo. Xa sei que este ano os veciños de Cerdedo cobraron a tasa que tiñan anteriormente e os de Cotobade a súa. Por que? Porque o Servizo de Oral leva un ano de retraso na emisión dos pagos e agora ainda estamos cos pagos do 2018. Por lo tanto, isto é a todos os concellos da provincia, non só a Cerdedo e Cotobade, pero esa ordenanza está aprobada e se van a beneficiar no vindeiro ano desta unificación e desta rebaixa. A rebaixa do 10% de media na tasa de expedición de documentos de servizos administrativos. Esta é a realidade, isto aprobouse en pleno e está publicado no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra. A partir de aí, eu quero defender a xestión económica. Superávit no 2018, vou a falar do 2018, non dos anos anteriores, de 463.000 euros. Xeneración dun remanente de tesourería de 1.300.000 euros. Moito máis grande que o que me atopei eu cando cheguei á alcaldía. Por certo, cando eu cheguei á alcaldía, o goberno bipartito de Cotobade tiña un déficit nas cuentas públicas no ano 2009 de 387.000 euros, no 2010 de 223.000 euros e no 2011 de 450.000 euros. Cuestión que cambiou cando chegamos á alcaldía e rematamos cun plan económico financiero que nos viña adoptado do anterior goberno. Imos a seguir nesta línea en Cerdedo Cotobade, a seguir gastando non máis do que temos, pero sí o que temos, porque é unha administración que ten que dar servicios, non temos que ter cartos no banco. Voulle preguntar á candidata socialista precisamente pola cuestión dos impostos que sacou agora o debate o candidato popular. Que faría vostede co tema dos impostos? No, pero permítame que rete... Sí, tamén, enlazando co anterior, claro. Por suposto, mira, vamos a ver. O que sí temos que ter claro é que a fusión é fame para hoxe, pan para hoxe, fame para mañán, eso partimos deso, non? Leva dicindo 3 anos. Moi ben, pois volvo a dicilo, porque mira, agora a corto prazo posiblemente non se vai a notar a merma, pero sí se vai a notar dentro duns anos, e aí sí que moitos os van a dar a razón, e aí sí que vostede non vai ter argumentos para poder defendela. Pero mire, pese a todo, os cartos do Fondo Fusión rematan, e a partir de aí vamos a ter un grave problema, pero bueno, vamos a ir a velo co tempo, non? E despois teño que decir que está falando, si recibeu do bipartito un remanente importantísimo, que o di sempre, e que hoxe xa non é tan bo, xa era superior a del. E que está falando, si se está aprobando neste concello fai un mes o segundo plan económico financiero, porque se gastou máis do que estaba previsto, e ainda así temos que decir que é a Cotobade, a día de hoxe, un dos concellos, Cerdedo Cotobade, un dos concellos que máis tardan en pagar a proveedores, tendo, como ben dicen, contando con un orzamento ambicioso. Eso é porque a xestión económica non é tan boa. Non pode ser boa cando suceden estas cousas, non? Pode contarnos o que queira, eu sigo pensando co 34%, o informe de intervención é que lle obrigan a facer un plan económico financiero porque gastou máis e non estaba contemplado. E aparte deso, vai a facer ese plan económico financiero e diga o que vai a pasar se non cumple ese plan económico financiero, que é o segundo nos 8 anos que leva de goberno. Por incumplir a regla de gasto. Por incumplir a regla de gasto. Pode responder cando queira. Ben, bueno, isto debatímolo no último pleno ordinario, pois a candidata do PSOE e voceira da oposición, que ten todo o meu respeto, ela facía o seu turno de intervención, pois argumentaba e, bueno, pois defendía o incumprimento da regla de gasto. A regla de gasto non ten nada que ver a estabilidade orzamentaria, a regla de gasto é unha figura de restricción presupuestaria que se crea no ano 2014 tras a crisis económica e a modificación constitucional e a modificación na Lei de Estabilidade Orzamentaria do Estado e a modificación na Lei de Facendas Locais.
unha dinámica de restricción presupuestaria na que os concellos, aínda que teñan cartos, non teñan débeda e teñan importantes remanentes, non poden superar un teito de gasto. Os concellos que a cumpren poden crecer pouco a pouco cada ano dentro do marxe de cumprimento e, por tanto, nós o que decidimos este ano, que non vai a xerar ningunha carga fiscal para o concello nin ningunha medida drástica, era incumprila na porcentaxe que nos permitira crecer en teito de gasto preto aos 900.000 euros. Iso fixo que no último pleno ordinario puderamos aprobar un teito de gasto superior nun 1.000.000 de euros ao ano anterior e, por lo tanto, defender unha mellor inversión e un mellor gasto productivo no noso concello. O que lle quero dicir é que se poñan de acordo no Partido Socialista, porque o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, o alcalde socialista do Barco, e o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, o alcalde socialista Abel Caballero, defende e reclama con contundencia que se elimine a dinámica da regla de gasto agora que superamos un escenario de grave crisis e de recesión. Os alcaldes socialistas do Barco e de Vigo, que lideran a Federación Galega e a Federación Española, reclaman que se elimine a regla de gasto. Eu reclamo que se elimine a regla de gasto porque a concellos con capacidade de inversión e con capacidade de crecemento como o Concello de Cerredo de Cotobade, pois pasa unha dinámica como ano pasado. E, polo tanto, eu falo pois, de cuestións técnicas, de cuestións legais, de cuestións xurídicas que podo defender. Eu, se a candidata socialista me explica por que é tan malo incumplir a regla de gasto nun ano que nos permite crecer 1 millón de euros, que o explique aquí, por favor. Non, mira, eu que vou explicar é unha cousa. Pero explique, eu no pleno pedille que o explique e non explico, explico aquí. Eu non teño nada que explicar, vou explicar outra cousa. Se non quere non pasa nada. Eu voulle ter que explicar outra cousa. Que efectivamente podemos cambiar todo, pero é que a día de hoxe ten que cumprir a lei, e a día de hoxe o Concello de Cotobade non cumpleu a lei e por eso ten que facer un plan económico financiero, e a partir de aí, pero vostedes incumpliron no ano 2008, no ano 2009 e no ano 2010 e no ano 2011, 4 anos seguidos, na estabilidade presupostaria, que iso sí que merma os recursos do Concello. Pois mire que casualidade que vostede tanto criticaba eso e volva a facer o mesmo. Non había regla de gasto daquela. O marxen de todo, si este Concello goza de, digamos, de unhas contas saneadas, vale, pois invirtar vostede ben, porque mira, temos un problema no emprego. Temos un grave problema no emprego. O seguinte tema que quería introducir, se quere xa pode continuar por aí. Pois ben, pois xa vou a contar por aí. Mire, o Concello de Cerredo de Cotobade é un dos concellos con índice máis elevado de desemprego. O sea, fíxese, moito orzamento, pero canto desemprego ten o noso concello. As poucas empresas que tiñamos no concello foron desaparecendo. Mire, tiñamos unha fábrica de gaseosas no centro do concello, pechou. Tiñamos unha panadería, pechou. Tiñamos varias empresas que querían, que había unha demanda empresarial e que tuveron que marchar a outros concellos porque carecíamos de un parque empresarial. E, por tanto, que temos un grave problema. Podemos contar con un orzamento maravilloso, pero o tema é que hai que saber xestionalo. O problema é que hai que facer que teñamos máis habitantes. O problema é que hai que facer que Cotobade sexa un concello referente porque ten población, porque está ben situado cerca de Pontevedra, pero, sin embargo, a xente marcha. Entón, algo está fallando. A política que estamos aplicando é posible que este fallando. Mire, en Cotobade, unha empresa grande que pode xenerar traballo é que prácticamente non hai. Temos unha que é Metalúrxica Rías Baixas, que ofrece traballo a varios postos de Cotobade, pero temos casi, que non é unha empresa, pero eu podría decir cal é a empresa ou a institución que máis emprego dá, que é a Diputación, porque se non fora pola xente que está traballando grazas aos plans da Diputación, o índice de desemprego en Cotobade é tal que estaríamos perdidos. Que xa existían antes, que non aumentou a actual Diputación. Ben, entonces chegamos tarde, as empresas xa marcharon, houve empresas que incluso tuveron que ir a concellos do lado, polo tanto, non hai emprego, non hai sectores, non se traballou cos sectores productivos estes 8 anos. Criticou moito, pero realmente fixo bastante peor, porque con máis recursos, se realmente temos un bo gobernante, con tantos recursos como ten agora Cotobade, con ese orzamento tan ambicioso, ten que facer verdadeiras maravillas. Pois preguntolle ao candidato do Partido Popular que propostas vai presentar para xerar máis emprego na localidade? Pois moitas cuestións, pero o primeiro que hai que dicir é que eu lle pido á candidata socialista que non se contradiga, que non diga o mal que xestionamos económicamente o Concello e despois diga que no Faro de Vigo
o 17 de marzo, que los socialistas reconocen que es cierto que Cerdedo-Cotobade goza de unas cuentas saneadas y dispone de importantes ingresos, pero entienden que desde hace unos meses se está haciendo un gasto descontrolado. Isto dixo o PSOE nun ano comunicado de prensa e así o recolle o Faro de Vigo. E, polo tanto, pois, home, un concello que non lle debe nada aos bancos, que xenera unha liquidación de 9 millóns de euros e, polo tanto, que ten unha capacidade de conseguir novas infraestructuras, é moi importante, sobre todo, pois, para axudar ao crecemento económico. Mire, unha das diferencias entre este equipo de goberno e o anterior, e agora, en todo o termo de Cerdedo-Cotobade, é que se axuda as empresas do concello. Non se fai como se facía antes, que viñan a facer en contratos menores empresas de outros concellos. Pero si pecharon. Por favor, non, por favor. Eu estou falando de que empresas do noso concello contratan a maioría de contratos menores dentro da administración local, en obra civil, en edificación, en reformas de locais, en construción de muros, en construción de camiños e, polo tanto, pois tamén como depósitos de augas, parques infantís e centros culturais. Estou falando dunha capacidade de que 12 a 15 empresas municipais con pequenos autónomos con unha capacidade de 4 ou 5 obreiros nas súas plantillas están actuando e traballando no Concello de Cerdedo-Cotobade gracias a pedirlles orzamentos entre distintas obras e en distintas inversións e que poidan acometelas. Falo do Parque Infantil de Viascón, falo da Casas do Pobo como a de Borela, do Cádabo, a de Almofrei, o Punto Limpio de Almofrei, o Punto Limpio de Cerdedo, perdón, a construción de depósitos de augas, 13 depósitos de augas que foron construídos na súa meirande parte por empresas municipais, moitas cuestións que isto é axudar. Grazas á Deputación. No, esos son fondos do Concello do orzamento municipal, do orzamento municipal. E o que quero dicir tamén, porque ahora defende moito a Diputación, antes cando era candidata do Bloque, solicitaba que se eliminaran as Diputacións. Cando gobernaba Louzán era moi malo porque non tiñan capacidade de chegar a convenios coa Diputación como nos chegamos para a reforma da humanización da Chan. A Diputación de Pontevedra dá cartos aos concellos como dan todas as Diputacións de España, porque así o di a lei. As Diputacións están para axudar e financiar e cooperar cos concellos de menos de 20.000 habitantes, non como fai a actual Diputación, que firma convenios millonarios e de cifras astronómicas cos concellos de Vigo e de Pontevedra, financiando inversións que teñen que financiar por lei os propios concellos e non a Diputación, que está para axudar a concellos como de Cerdedo-Cotobade, e non tumbar obras nin infraestructuras como a carretera de Almofrei ou o proxecto que estaba aprobado para a estrada de Quireza aos Castros, de Fondós, Bugarín aos Castros. E iso é o que vai a deixar a Diputación de Pontevedra que vostede tanto defende e que tanto criticaba e solicitaba que suprimira cando era candidato do Bloque. Me parece que hai que ter, bueno, que como alcalde despois de 8 anos vostede ten que ter unha lección moito mellor aprendida. Mire, pero vostede vexo que cambia según veña o vento. A mí me parece tan triste, eu a veces sinto moitísima mágoa, porque os alcaldes dos concellos limítrofes, que son tamén do Partido Popular, de Campo Lameiro, da Lama, eran atendidos na Diputación, tiñan moi boa relación coa Diputación, eran conscientes e públicamente son quen de decir que actualmente a Diputación é moito máis transparente, funciona con moitísima máis equidade á hora de repartir os cartos que se facía antes. Entón, eu sempre me sorprendeu e me doe moito que o alcalde que representou o meu concello tivera moi mala relación coa Diputación, non fora quen de recoñecer a forte inversión que está facendo a Diputación, porque, mire, goberne quen goberne, exactamente, como son cartos que lle corresponden, goberne quen goberne, eu penso que hai que ser agradecido. E mire, eu voulle dicir unha cousa, como eu formei parte do bipartito de Cotobade, teño a ben decir que antes non era así. Cando lle pedías algo ao señor Louzán, actuaba sempre en clave partidista. Eso é tristísimo, é tristísimo. E cando se produce un cambio que se goberna dunha maneira moito máis transparente e equitativa, os concellos e os alcaldes que representan esos concellos teñen que ser agradecidos, teñen que manter unha relación cordial. É triste que o alcalde do meu concello fora o único da provincia de Pontevedra que realmente tuvera moi mala relación. Quería responderlle. Sí, por favor. Eu quero facer un plantexamento de realidade. Mire, o alcalde da Lama, como alcalde de Cerdedo-Cotobade, non foi recibido en reunión institucional pola presidenta da Diputación de Pontevedra. Foi recibido e temos fotos da presidenta co alcalde da Lama. Foi vostede o único, estou respondendo e pedín a palabra, pedín a palabra, sese educada, e aguantei o seu turno de intervención ata a miña resposta.
A presidenta da Diputación, a socialista Carmela Silva, non recibiu en ningún momento o alcalde de Cerdedo Cotobade para falar das necesidades dos veciños de Cerdedo Cotobade. Cando vostede foi a Quireza a reunirse cos veciños e con técnicos da Diputación para escoitar por que había que facer ese proxecto e non o que propoñía a nova Diputación, vostede e o candidato socialista de Cerdedo comprometeronse ali cos veciños a que alguén na Diputación, a presidenta da Diputación, os ia recibir. Os veciños de Quireza siguen 2 anos despois sin ser recibidos pola Diputación de Pontevedra. Eu o que lle quero dicir é que vostede vende as obras da Diputación como un logro do Partido Socialista. Non se equivoque. Os cartos que lle dá a Diputación aos concellos da provincia, como igual que lles das da Coruña, ou Lugo, ou Ourense, son cartos que lle corresponden aos concellos indistintamente da cor política. E aí está o Plan Concellos, que antes se chamaba Plan Provincial de Obras e Servicios. E sei a cifra, que o pode comprobar e a pode desmentir nas vindeiras datas. A Diputación de Rafael Uzán deulle ao Concello de Cotobade no ano 2008, no ano 2009 e no ano 2010 un plan anticrisis de casi 2,5 millóns de euros cos que se financiaron numerosas pistas da rede viaria, numerosas construcións de saneamentos, etc. E eran cartos que a Diputación lle correspondía dar ao Concello de Cotobade, igual que ao Concello de Cerdedo ou ao Concello de Ponteareas. E iso é o que nos defendemos, unha Diputación transparente, que pense nos pequenos concellos e non como a actual, que está, pois, invertindo cunha presidenta da Diputación de Vigo. Antes o presidente da Diputación era deste concello, de Ribadumia, un concello de menos de 6.000 habitantes, e os concellos estábamos representados e atendidos. Pero bueno. A min me doe que a candidata socialista non defenda que a presidenta da Diputación reciba ao alcalde en visita institucional para falar das cousas que lle interesan aos nosos veciños. Igual que aos restantes 20 alcaldes do Partido Popular que tampouco foron recibidos e actuando dunha forma sectaria cos nosos compañeiros. Xa sei que queren seguir falando disto e que vostede vai querer responderlle, pode facelo se así o considera, pero vou introducir outra cuestión, a de como facer que se asenten máis negocios ou máis empresas, xa que estábamos na parte económica deste debate, como facer que se asenten máis empresas ou máis negocios no Concello de Cerdedo Cotobade. Pregúntolle a vostede. Sí, bueno, eu quero decir que, vamos a ver, que non pode falar si a presidente de Vigo ou de onde. Mira, dá igual de onde sexa, é a presidenta de todos nós, e o que é lamentable é que vostede a insultara xa antes de ter unha reunión con ela. Nunca insultei a unha persoa en política na miña vida. O respeto xa antes de ser recibido. Non se lles pode criticar, vostedes nos poden chamar de todo, pero a vostedes non se lles pode recoñecer as realidades. Mire, vostede o que ten que darlle gracias á Diputación de Pontevedra. Non teño que dar gracias á Diputación, teño que dar gracias aos veciños de Cerdedo Cotobade por ter unha correspondencia de cartos e inversións con cargo á nosa capacidade. Mire, gracias precisamente á Diputación de Pontevedra, porque é quen de que a cada veciño lle corresponda 1.104,49 euros, vale? E lle corresponde porque realmente son veciños e veciñas deste concello. E lle debería de corresponder máis, se executara a carretera de Almofrei e moitas outras inversións. Mire, pero a carretera de Almofrei se vai executar. Si o culpable de que non se executara a estrada de Almofrei non é máis que de esta persoa que teño diante, que é Jorge Cubela, que o que fixo foi cambiar por outro proxecto. Quero responder a isto, pero mire, sí que se vai a facer a estrada, sí que se vai a facer a estrada. Si dixo que non, dixeron que non. Pois mire, o meu compromiso firme cos veciños porque se vai a facer esta estrada. É mentira. E mire, igual que a de Quireza. Vostede tivo que loitar para que se fixera neste mandato, non vir as eleccións e promovelo. Mire, traballaremos arreo para que teña un proxecto a carretera de Almofrei. E por que os veciños de Quireza non foron recibidos na Diputación? E por que vostede reclama para a carretera de Quireza que teña 9 metros e que teña a Xunta de Galicia 7? Que pasa? Porque a líder do seu partido que lidera a Diputación non recibeu os veciños de Quireza. Estou no meu turno, permítame, por favor. Lembrole a cuestión que lle trasladaba antes, de que queda tamén para, en canto remate este argumento, agardaría unha resposta sobre a outra cuestión da incentivo empresarial. Mire, o que quería decir era que o que non é de recibo é que se pida haxa dúas varas de medir. A Xunta de Galicia pedimos unha estrada de 9 metros, de 7 metros, e a Diputación pedimos de 9. O sea, a ver como se entende eso. Que pasa? Que da Xunta de Galicia son distintos. Mire, se son de 7 metros, ten que ser de 7 metros pola Xunta de Galicia e para a Diputación de Pontevedra. Pero o meu compromiso firme en que a carretera de Almofrei vai a facerse sí ou sí, porque a carretera de Almofrei, se non se fixo, é por un auténtico capricho político seu. E sabe por qué? Porque houve varios alcaldes que se emperraron e non querer modificar un proxecto porque viña do anterior goberno. Si vostede aceptara a modificación de un proxecto feito por esta nova Deputación, os veciños e veciñas de Almofrei terían unha estrada moitísimo mellor
que a que estaba proxectada, que non cumplía nin a normativa vixente. Doulle uns segundos para que conteste esa cuestión de como incentivar o sector empresarial para seguir avanzando nos temas. Exactamente, mira, para incentivar en Cotobade ese sector, o turismo é un dos poucos máis importantes. Mire, non potenciamos para nada a agricultura ecolóxica. O sector forestal, somos un concello tremendamente rico en recursos forestais, témolo totalmente abandonado e, como ben dixen antes, un tema fundamental para min que é os recursos turísticos no noso concello. Dos recursos turísticos falamos, se lle parece na seguinte rolda, imos lle dar a palabra tamén ao candidato do Partido Popular sobre esa cuestión, sobre como facer que se asenten máis empresas, máis negocios en Cerdedo Cotobade. Efectivamente, e por rematar e respostar ao último que dixo da carretera Almofrei, eu, pois, o que non vou a aceptar é a mentira. A Diputación de Pontevedra, nada máis entrar ao actual goberno, e vou a ser breve, aprobou un decálogo de estradas no que no seu artigo 5 di que non se ensancharán plataformas de estradas de titularidade provincial por onde non circulen máis de 3.000 vehículos ao día. É dicir, todas as estradas que está ensanchando a Xunta de Galicia no noso concello non se poderían ensanchar con ese decálogo. Iso aprobouno a actual Diputación de Pontevedra. Pero si con outro, que podía vostede aceptalo se realmente quixera unha estrada para os veciños de Almofrei. O proxecto da estrada de Almofrei, por favor, non me interrompa, moderador, por favor. Eu son respetuoso, que se está me interrompindo, que pida a palabra. O proxecto da estrada de Almofrei, que priorizou este alcalde no pasado mandato frente a moitos outros, foi aprobado en pleno da Diputación de Pontevedra o 26 de febreiro do ano 2015 cos votos favorables do Partido Socialista e do BNG na oposición. Cando un proxecto chega a un pleno, vai informado polos técnicos, que son funcionarios da casa, chega, pasa por comisión informativa e se leva na orden do día do pleno. Oiga, teña cuidado se vostede di que os seus compañeiros votaron a favor dun proxecto que fixeron os técnicos da Diputación, porque mellor prevaricaron e non o sabían, e se deron conta cando chegaron. Denuncio, si realmente o considera. Non consideran, o que considero é que en canto chegou... Entón non diga que prevaricaron. Bueno, porque vostede está insinuando que o proxecto tiña ibas técnicas... E tiñas, por favor, que o proxecto tiña ibas técnicas. Bueno, pois o que lle pasou a esta estrada foi o mesmo que lle pasou outras 10 da provincia de Pontevedra que estaban en proceso de adxudicación e que cando entrou o novo goberno as paralizou dunha forma sectaria. Conforme ao bloque, nós somos a única candidatura que temos un proxecto claro para defender unha política industrial no noso concello. Vou explicar. Temos actualmente un polígono industrial, o do Sangal, que está ocupado polas empresas que adquiriron as parcelas cando se promoveu a súa construción, que ocupa a unhas 70 persoas en distintos turnos ao longo do día. Temos a reserva de solo industrial na parroquia de Folgoso, 1 millón de metros cadrados, que está sectorializado pola Xunta de Galicia, e que a Xunta de Galicia temos o seu compromiso de executar a demanda e por porcentaxe, un 10, un 20% neste mandato para poder asentar ali grandes empresas. E temos no territorio de Cotobade, tras aprobar a Xunta de Galicia o documento de inicio, o documento de avance en Montemocín, para que os nosos pequenos empresarios, para que as nosas pymes, para que os nosos autónomos se poidan asentar tamén preto da carretera nacional 541 e preto de Pontevedra. Esta vai ser a nosa política industrial. Nós despois de solventar unha mellor ocupación como alternativa a Salgueirós tras diversas alegacións veciñais que informaron que aí había incendios forestais, estar o proxecto a piques de aprobarse definitivamente, cando o anterior goberno bipartito non foi capaz nin de aprobar inicialmente un proxecto de 900.000 metros cuadrados, nos vamos a topar agora esta ubicación para ser un grande proxecto e para aprobarlo en cuestión de 12 meses. Quedalles un minuto máis ou menos deste bloque a cada un. Vou preguntarlle pola cuestión do turismo, que xa comentaba vostede antes. Ten pouco máis de 60 segundos para seguir expoñendo as súas propostas en materia turística e temos que marchar a publicidade. Cando queira. Mire, como ben dixen antes, Cotobade é un concello tremendamente rico en recursos turísticos e eu sigo matizando no tema dos petroglifos, porque temos un concello que conta cos petroglifos máis antigos, porque están sin sinalizar, porque están cunha maleza que os cubre, porque a día de hoxe ninguén que vaya ali os atopa. Temos castros, temos 2 foxos do Lobo que están sin sinalizar, que a xente ven ali preguntando por eles e que nin sequera os atopa. 3 conto o concello máis ben, pero con 2 que son os máis buscados que a día de hoxe non contamos nin siquiera con guías que nos leven a eles. Temos unha gran riqueza patrimonial e etnográfica, rutas de senderismo abandonadas que se puxeron en marcha no bipartito que a día de hoxe están cheas de maleza. E polo tanto que temos un montón de actividades deportivas para facer con moitísima demanda no noso concello e que non se fan por las condicións nas que se atopa. Polo tanto, eu creo que é preciso darlle un volco importante
importante nos recursos patrimoniais e etnográficos do noso concello. Minuto sobre turismo para o candidato do Partido Popular. Pois é unha das cuestións ás que máis importancia lle dá o meu equipo de goberno e o mismo como alcalde. Podo falar de que Cerredo Cotobade é un dos grandes concellos da provincia de Pontevedra no que máis se desenvolve o turismo en distintos aspectos. O turismo gastronómico, somos un concello que conta con 8 festas gastronómicas que son apoiadas polo concello: Petote, o Becerro, o Requeixo, as Manciñas, a Filloa, o pan de millo e ovo, o bolo, o caracol. Promovemos turismo deportivo, a celebración da proba BTT Transgalaica, que é a que máis persoas reúne ao longo do ano dentro dos circuitos galegos. Que xa viña feita do anterior goberno. Un ano que tuveron 200 persoas e nos chegamos xa a 1000. É certo que no último, que o primeiro ano é certo que o primeiro ano se conseguiu no ano 2011 por parte do Concello de Cotobade, pero nós mellorámoslo, conseguimos aumentar a nosa capacidade e de apostar por esta proba. E xa 10 anos despois sigue saindo dende Carballedo. As subidas de rally que tanta xente se promoveu que chegaran ao noso concello, a recuperación da subida de Almofrei, a subida de Carballedo a Corredoira, os torneos deportivos que organizamos que reúnen a numerosos e a centos de deportistas no noso concello, as xornadas culturais que vimos organizando ao longo do ano. Somos un concello que promove a cultura a través tamén do turismo, o apoio a todo o que quere colaborar xos e fortes con nós, e a Fundación Ventura Figueroa que tanto colabora con nós, todo o que xenera Nérida Piñón, Antonio Fraguas, que vamos a celebrar o Día das Letras Galegas este ano gracias á implicación que tuvo o Concello para conseguir este gran logro. Se parece, deixámoslo aquí, facemos un alto no camiño, descansamos un chisco e de contado estamos de volta coa última parte deste Contrastes Cerredo Cotobade. No concello de Cerredo Cotobade, concello protagonista nesta noite de Contrastes, viven 5.815 persoas. No momento no que se produciu a fusión entre os concellos de Cerredo Cotobade vivían 6.160 habitantes. Sobre a cuestión demográfica imos falar nos vindeiros minutos, entre outros moitos asuntos, e vou a preguntar ao candidato do Partido Popular precisamente por como facer que a localidade non siga perdendo poboación e máis que se asente máis poboación, sobre todo xente moza no concello. Que se pode facer? Ben, pois, dende o Partido Popular temos unha aposta clara, como así fixemos estos anos, en defender un crecemento no gasto de políticas sociais en servicios sociais en distintas áreas. Así, incrementamos nun importante porcentaxe, máis do 62%, dende o ano 2016 ao ano 2019, cos datos refundidos dos dous territorios, nunha partida de 341.000 euros a 556.000 euros, pasando de 55,9 euros a 95 euros de inversión por veciño na partida de servicios sociais. Un 62% máis no gasto en políticas sociais no Concello de Cerredo Cotobade do ano 2016 ao ano 2019. Isto nos axuda a promover un mellor servicio de axuda a domicilio, o programa de xantar na casa, as partidas de emerxencia social, tamén para poder colaborar e axudar as persoas que o necesitan según uns criterios claros para o pago da luz, para o pago do aluguer de vivendas e outras axudas moi importantes. Nós vamos a promover tamén en materia de infraestructuras a construción que está en execución dunha ampliación da residencia en Cerdedo, pasando a ter 49 prazas públicas e 30 en centro de día, e unha de 59 prazas no territorio de Carballedo para poder ter unhas boas infraestructuras. Na seguinte rolda, eu preguntaballe por demografía en concreto. Bueno, eu creo que estas cuestións que son moi importantes tamén, estaban dentro do mismo bloque, son importantes para tratar de mellorar o incremento e o asentamento de población. E unha das cuestións, por exemplo, que quero defender é que temos un problema grave demográfica no rural galego e no conxunto do país. Por exemplo, é moi parecida a porcentaxe de población que se perdeu na coalición do PSOE e do Bloque en Cotobade cos anos do Partido Popular. Neste sentido, dende o ano 2003 ao ano 2011, pasamos dunha baixada na población do Concello de 3,8% a no ano 2003 ao 2019, no territorio de Cotobade, por exemplo, do menos 3,2%. Que hai que facer para isto? E unha das propostas máis fortes que levamos no noso programa electoral é a creación dun banco de vivendas para o aluguer social no noso Concello. Este proxecto que teño nas miñas mans e que está desenvolto e que consiste en outorgar subvencións destinadas ao condicionamento e a rehabilitación de vivendas que estén baleiras, regular as condicións de acceso a estas vivendas e que poidan outorgarse subvencións tamén destinadas ao programa durante esa finalidade. Isto vai a ser moi importante, aquí está desarrollado e desarrollamos no programa electoral os requisitos para acceder, a documentación a chegar e, sobre todo, a cuestións subvencionables.
vanse establecer uns máximos de 12.000 euros por rehabilitación como axuda, e a partir de aí imos a establecer distintas zonas, zona 1, zona 2 e zona 3, según a densidade de poboación, para facilitar a consecución de subvencións, para que os veciños teñan uns plazos e unhas marxes para poder obtelas. Voulle preguntar á candidata socialista, despois podemos seguir falando disto. Eu lle facilito este plan á candidata socialista, por se o quere incluir tamén no seu programa electoral, porque creo que pode ser unha proposta moi boa. O noso programa xa está feito. Bueno, eu creo que esta é unha proposta moi importante, non sei se vostedes teñan algunha idea parecida. Que pena non levar a cabo xa en 8 anos. Bueno, pregúntolle á candidata socialista pola cuestión demográfica, que se pode facer para frear a sangría poboacional no Concello de Cerredo de Cotobade? Bueno, pois ben, é aquí un dos obxectivos que tiña a fusión, non? Que era precisamente o aumento da produción, da población. Mire, aí sí, efectivamente, saca un esquemiña donde di a xente que había cando gobernaba o bipartito en Cotobade e a xente que hai agora. Mira, é evidente que o despoboamento é en todo o rural galego, desgraciadamente. Pero se un dos obxectivos da fusión era precisamente manter a poboación, o que non pode ser é que no 2017, coa fusión, tiveramos 6.121 habitantes e ao pouco tempo, no 2018, baixemos a 5.815 habitantes. É dicir, en só 2 anos, con un orzamento tan ambicioso, supuxo unha merma de 306 habitantes. E iso sin contar os 200 desaparecidos que foi portada en todos os medios de comunicación. Saben por qué? Porque xusto despois da fusión se fai unha revisión do noso padrón e se ten en conta que hai 200 persoas que aparecen no padrón que non son capaces de localizar para subsanar anomalías nos seus datos e que, polo tanto, caen do censo. A día de hoxe, ainda non atopamos unha resposta por parte do goberno. 200 desaparecidos. E sabedes que? Non son 200 desaparecidos. Era terrible, porque, mire, o outro día eu estuve con unha persoa no Concello de Cerdedo que me dixo que ate chegou a votar 2 veces. Ata chegou a votar 2 veces. Non, se o digo, eu, mire, eu estou rematando, mire, eu me considero unha persoa que cando digo algo, o digo con coñecemento de causa. E cando eu digo algo aquí, dese calibre, que me parece tremendamente forte, que alguén me diga que votou en 2 mesas, o digo porque realmente o escoitei, o vivín e teño aparte testigos ao meu lado para poder decilo. Mire, 200 desaparecidos do censo, terrible o do censo en Cerdedo Cotobade, terrible. Bueno, pois o que falábamos, porque estábamos falando de demografía, é que 300 desaparecidos en 2 anos, 300 persoas que baixaron do censo en 2 anos sin contar os 200 desaparecidos. Sabe por qué? Porque, mira, incentivos á natalidade cero, pese a ese orzamento do que se fala tan ambicioso. Non se lle dá 0 euros si nacen de axudas aos nosos nenos que poidan nacer. Mire, non se amplía, a nosa gardería ten que ampliarse o horario para que poida ter máis nenos. Non hai axudas para os nenos que estudan FP e bacharelato en Pontevedra. É polo tanto que é normal que ao final a poboación teña que marchar a outros sitios e que a nosa demografía siga en descenso brutal e absoluto. Demos de novo a palabra, despois E mire, retomamos porque o vou asunto. a dicir unha cousa, fixeronse moitas restauracións de casas do pobo, aquí teño, co Fondo Fusións e co Fondo da Diputación. Pero sabe que é o orzamento municipal. Pero sabe que? Non, foron casi todas grazas á Diputación, pero sabe que? Nesas casas do pobo hai que dinamizalas e hai que facer actividades para os nosos maiores, porque sabe o máis triste? Que hai xente na miña parroquia que só fala co panadeiro e co peixeiro, que non ten ningunha actividade, e que cando eu levaba a cultura, cando menos tiñan actividades na súa casa do pobo. E agora que as teñen tan bonitas e tan restauradas, que menos que dinamizar para que os nosos maiores teñan actividades, para que os nosos nenos teñan as actividades nas súas parroquias. Imos dar a palabra a candidata do Partido Popular, 300 habitantes menos e 200 desaparecidos, di a candidata socialista. Bueno, iso sumarían 500 persoas que non sei onde están. O que hai que explicar isto, explicamos... Se dixen, prefiro non sumar os 200 desaparecidos. Non, é que non, porque os datos son obxectivos. O Concello de Cerredo Cotobade fusionouse cunha población de 6.098 persoas e aprobou estadística unha población de 5.820 para o ano 2020. Bueno, 15.
Loitamos por uns 5 que había disfunción. Digo yo que isto no Concello. Me da igual, 15. Bueno, da igual, son 5 personas. Datos claros. Esas 200 persoas das que fala Elina Garrido e que foron dadas de baixa do padrón municipal antes da fusión, non as deu estadística de baixa no seu programa. E, polo tanto, entón serían 500 personas menos. E non boten as contas da leiteira porque o que son. Son os números dos 190 falecidos nestos 3 anos. Por lo tanto, a partir de aí hai que tomar medidas importantes. Eu acabo de presentar un proxecto de creación dun banco de vivendas para aluguer social en Cerdedo Cotobade. Había xente en dous censos, en Cotobade e Cerdedo. Por favor, a creación dun banco de vivendas para aluguer social en Cerdedo Cotobade que se está poñendo en marcha nos concellos ourensáns de Abeiga e de Oimbra e que quero que Cerdedo Cotobade sexa o primeiro concello onde se fai na provincia de Pontevedra. A partir de aquí podemos falar de moitas cuestións. Por exemplo, foi neste momento, dentro deste mandato, cando na Escola Infantil de Tenorio se abre a quinta aula pola grande demanda de nenos e de nenas para vir ás nosas escolas infantís. Moitas outras cuestións tamén e que hai que facer referencia que eu apostei por vivir no meu concello, eu vivo no meu concello. Eu non sei se Elina Garrido está censada no concello ou non, pero todo o mundo sabe que vive en Pontevedra. Entón, home, leccións de moralidade, leccións de moralidade, pero eu presento-me a alcaldía agora e o apoio electoral de Balseiros é indiscutible. Eu fai 8 anos cheguei a alcalde cuns compromisos, eu sigo apostando por vivir no meu concello. Eu non sei vostede, dígolle, non quero que me responda. Porque en Pontevedra dorme moitas veces como a min. Eu non quero saber se vostede está censado ou non. Eu apostei por defender o meu territorio, por crear a miña familia no meu concello e por ter a miña vivenda habitual no meu pobo. E, polo tanto, eu animo a que todo o mundo queira vir a Cerdedo Cotobade porque está vendo unha grande construción de vivenda nova dende o ano 2017 e dende o ano 2018, cando se aprobou a medida do ICIO, incrementouse a concesión de licencias para a rehabilitación e construción de vivenda nova nun 60%. Un 60% de persoas que se beneficiaron de esta supresión do ICIO. E máis, hai unha persoa, que por protección de datos, evidentemente, non o vou a dicir, que vai na candidatura de Elina Garrido, que foi a primeira persoa que se beneficiou desta supresión do ICIO. E eu, me alegro. Como segunda vivenda, sí, ese é o triste. Non, como primeira vivenda en Viascón. Como segunda vivenda. En primeira vivenda, como en Viascón. Segunda vivenda. Non, en primeira, eu creo que el vive en Viascón. Se lles parece, seguimos falando de demografía, se así o consideran, pero vou introducir outro tema para ir avanzando tamén en contidos. Poder responder a cuestión da demografía, pero tamén lle quería comentar o tema do benestar dos veciños, tamén en políticas sociais, algo que xa comentaba o candidato popular. Que propostas en materia social teñen tamén as súas formacións? Podo responder a cuestión da demografía e seguimos falando sobre isto tamén. Sí, mira, eu quería decir que, mira, eu durmo en Pontevedra, pero fago a miña vida en Cotobade, igual que o alcalde está moito en Pontevedra, evidentemente os meus nenos colaboran moitísimo en Cotobade, afortunadamente, por eso podo falar con coñecemento de causa das escolas deportivas, podo falar do servicio de pediatría. Por que non se fala aquí do servicio de pediatría? Pero que é normal que a xente marche. Mira, había un pediatra en Cerdedo e outro Cotobade, pois sabe que desapareceu. E sabe que desde o Concello non se fixo ningún movimento de ningún papel para pedir á Xunta de Galicia presionar duramente para que o servicio de pediatría en Cerdedo e Carballedo se permanecera. Eu vin alcaldes como o de Cuntis e como de outros que seguramente son do Partido Popular facendo manifestacións, pero manifestacións para reclamar un servicio de pediatría no seu concello. E a min me caía a cara de vergoña, e non porque teña 2 fillos, sino porque hai moitísimos nenos no meu concello que queren ese servicio, que é unha demanda vital e que non a teñen. E non a teñen. A capital do concello quedou sin servicio de pediatría. E Cerdedo, con un punto de atención continuada, non ten servicio de pediatría. E sabe que? Temos en Tenorio un servicio de pediatría que está a tope porque realmente non hai pediatra para tantos nenos. É triste, é dai que, claro, evidentemente non poden. Se lle parece, damos a palabra e despois volvemos con vostede para seguir falando de servizos sociais, cuestión de sanidade e máis servizos sociais que precisa o Concello. Efectivamente. Eu ainda non rematei. Pero despois facemos outra rolda, non se preocupen. Temos que falar todos. É certo que eu, como alcalde, e trouxen ao xerente de atención primaria unha reunión ao Concello para reunirse cos pais e explicarlles a situación, que non depende do Concello nin do alcalde, o que depende do alcalde é isto, coas súas competencias e as súas funcións, e o que hai que explicar é a situación de pediatría que hai no Estado e en Galicia. Non son amortizacións de plazas, son falta de profesionais. E eu lle quero pedir á señora Elina Garrido
explicacións porque a ministra socialista de Sanidade non fai unha convocatoria extraordinaria como están pedindo todas as autonomías e comunidades autónomas de España para que haxa unha convocatoria extraordinaria das probas MIR e que se creen novas prazas de pediatría, que ven promovido pola xubilación de profesionais. Eu quero pedir a Feijóo, que é o responsable dos Sergas de Galicia, que hai moitos pediatras en paro e que poña a traballar nos concellos dándolle servicios nenos e nenas. Que ven provocado por dous problemas. Primeiro, pola xubilación de profesionais e polo concurso de traslados que houve no último proceso no ano 2018. Non hai amortizacións de plazas nos centros de saúde galegos nin no Concello de Cerdedo Cotobade. Esas plazas siguen creadas e no momento en que se poida por parte do Estado facer unha convocatoria MIR con aumento de profesionais de pediatría, se van a cubrir. É o compromiso que hai do Conselleiro e da Xunta de Galicia. Agora mesmo hai falta de profesionais e temos que seguir reclamando que isto se axilice. Pero a culpa é do Goberno Socialista do Estado, que non é competente para aprobar as convocatorias MIR e non quere e non o fai en ningunha rexión do Estado. Vai servizos sociais. Ahora realmente é culpa do Partido Socialista que en Cotobade se suprimira o pediatra e con o noso alcalde non movera un dedo para conseguir que non sucedera, non? Mire, vamos a ver, pero é que temos máis problemas, que lle pode botar a culpa o Partido Socialista e a Zapatero, si quere. Pero que solucións ten? Porque eu veño con programa, con proxecto, de momento non sei ninguna solución. A solución é que eu, se fora alcaldesa do meu concello, non saliría da Xunta de Galicia para reclamar que o servicio de pediatría permanecera, como así sucedeu no Concello de Cuntis. Non saliría da Xunta de Galicia. Podolle asegurar que metería Feijóo ali día e noite, pero que os cativos de Cerdedo Cotobade seguirían a ter un pediatra. Pero mire, é que hai máis cousas. Temos un punto de atención continuada en Cerdedo. Sabe vostede que non conta cunha ambulancia? Sabe vostede como funcionan? Témolo reclamado e o seguimos reclamando. Pois témolo reclamado e menos mal que teñen o goberno na Xunta de Galicia. Pobre, se non fora así, porque a culpa sería, cando non somos capaces de xestionar un tema, a culpa é do goberno que está. Non, pero temos que saber diferenciar as competencias municipais das autonómicas. Temos un punto de atención continuada en Cerdedo que non dispón de unha ambulancia. Cando os nosos profesionais teñen que sair a un domicilio, fan en taxi. Cando chegan ali e ven que esa urxencia médica precisa un traslado, ten que vir unha ambulancia. Pero nin sequera temos unha ambulancia, vale? Pero temos máis cousas. Vostede sabe que temos un fogar en Cerdedo de maiores que vai ampliar ahora e que nin siquiera conta con unha liña que eleve aos nosos maiores todos, de todo o Concello, porque que a pesares desa fusión que fixo, desa fusión que nos impuxo sin contar coas consecuencias negativas que teña, somos todos veciños do mesmo Concello. Pero se recoñeceu durante todo o debate as vantaxes de todo o que expliquei. Resulta que esa liña non cubre a todo o Concello. A ver, como se lle explica a un veciño de Tenorio que ten un dependente na súa casa que non ten liña para leválo ao centro do fogar, pero si a ten un veciño do Concello de Campo Lameiro. Pois habrá que pôr outra liña máis, pero os veciños de Cerdedo, Cotobade, de todas as súas parroquias, teñen que ter os mesmos dereitos. Non podemos ter veciños de primeira e de segunda. A fusión non nos pode levar a distintos... Vale, perdón. Gracias. Eu o que quero explicar ante iso é que actualmente a empresa que xestiona o transporte do centro de Cerdedo ten adxudicado unha ratio de quilómetros e, por tanto, ten que executarse. O compromiso que hai do Consorcio de Servicios Sociais é que no novo concurso que haxa de transporte se cumpra a todo, por favor, se chegue a todo o territorio. Pero a día de hoxe non se chega. Esta situación era anterior á fusión e coa fusión hai que aportar solucións. Perfecto. Nos fixemos xestión. 3 anos de fusión, ainda non se fixo. Así é imposible debatir. Vale, non, simplemente... Estas condicións non... Eu non podo continuar se me interrompe. Eu respeto a súa palabra. Continúe, por favor. Perdón. E, por tanto, creo que é un principio básico da democracia. Perdón, por supuesto. E, polo tanto, pois eso se está xestionando e se xestionou porque o alcalde recibe aos veciños todos os días, os atende os problemas todos os días, non solamente cando chegan as campañas electorais, volvemos a aparecer no Facebook, na prensa e, bueno, pois polas parroquias que non visitamos durante 4 anos. Ten dedicación exclusiva, os demais traballamos. Pero eu se estuviera na oposición o faría, porque así o si facían moitos compañeros. Fillos, bueno, e cada un entende a política e a acción política desde esferas distintas. Eu, como lle dixen antes, teño uns compromisos cos meus veciños, coa miña familia, que eu cumpro e o estou cumprindo. Por iso os veciños relevaron e hubo cambio de goberno no ano 2011. Perfecto. A partir de aquí, pois eu trouxen propostas, expliquei
solucións para poder frenar e manter a contención da poboación. Descoñecemos ninguna proposta do Partido Socialista, salvo os ataques ao PP. Non coñezo aquí ninguna proposta que plantexa a candidata socialista. Pero podo plantexala, Eu podo falar, por exemplo, de situacións de emprego no noso concello, que estos son datos obxectivos que se poden buscar en Google, durante a etapa socialista con respecto ao desemprego, que é algo moi importante para a cuestión da demografía. Isto son os datos dos desempregados que había no territorio de Cotobade en maio de 2003, cando acceden ao goberno socialistas, 180 persoas, e os que hai en maio de 2011, 413. E estas son as que hai gobernando o Partido Popular en Cerdedo Cotobade. En maio de 2011, xa como se fora o Concello fusionado, en Cerdedo Cotobade, había 517 persoas desempregadas e no ano 2019 hai 359. 160 persoas menos, gracias a medidas que os concellos non temos capacidade, pero tomamos as decisións e axudamos e colaboramos para facilitar estes resultados que adoptou o goberno de Mariano Rajoy no goberno de España tras o malogrado datos que promoveu o Partido Socialista no goberno do Estado. Se lles parece, introduzo outra cuestión, que é a cuestión da participación cidadá, participación dos veciños e das veciñas na vida social, na vida cultural, pero especialmente na vida política, no que acontece agora dentro da Casa do Concello. Que se pode facer para que os veciños e as veciñas se impliquen moito máis no que acontece de portas para dentro, no consistorio? Bueno, todo o mundo me coñece e todo o mundo sabe que son un alcalde cun perfil público moi importante. Eu atendo e recibo, e os meus concelleiros tamén ali onde estamos, a todos os veciños, sexa a hora que sexa, polas tardes, polas mañás, estou no despacho, colaborando, facilitando atención a todas as persoas. Iso, pois, o que promove é poder ter unha relación directa cos veciños, poder estar informado das necesidades básicas dos nosos lugares e das nosas parroquias e unha maneira transparente de actuar en prol nun concello rural. A partir de aí, colgamos nas redes sociais, nos medios de comunicación, na propia páxina web, resultados importantes da xestión municipal. O perfil do contratante é unha cuestión moi importante que antes non existía, onde se colgan todas as licitacións, todos os procesos de concursos públicos que existen no noso concello. Un concello que pode licitar ao longo do ano en concurso público preto de 2 millóns de euros. E estas son cuestións moi importantes. Dende a participación veciñal non hai unha cuestión máis importante que poder estar en contacto permanente cos veciños os 4 anos, todo o mandato, non solamente cando veñen as campañas electorais. Iso é algo que fago con presencia social durante todo o ano. No despacho, pero fora do despacho, nas parroquias, cando hai actos sociais, cando hai actos religiosos, cando hai actos deportivos, cando hai actos culturais moi importantes. E iso é moi importante para un concello que o equipo de goberno, o seu alcalde, o partido político que está no goberno municipal, poida ter esa capacidade de chegada e, sobre todo, de resposta e de proximidade aos nosos veciños. Eu podía dicir os lugares que pertencen prácticamente a cada parroquia. Eu non sei se os candidatos dos outros partidos poden facelo. Se me poden dicir os lugares que compoñen a parroquia de Folgoso, se os lugares que compoñen a parroquia de Aguasantas. Eu sí. E iso é algo moi importante. Un coñecemento absoluto do noso concello. Imos dar a palabra sobre participación na política dos veciños. Que propostas teñen para fomentala? Sí, mira, a mí me alegra moitísimo que o alcalde, que ten dedicación exclusiva, para ter todo... Tamén activo vostede, hai que recordalo. Eu nunca tuve dedicación exclusiva, eu tuve en media... Mire, eu tuve unha media dedicación exclusiva, eu nunca deixei de traballar na empresa privada, entón eu sempre tuve que compaxinar a miña vida privada profesional coa política. Nunca tuve dedicación exclusiva para poder dedicarme todo o día. Entón, a mí me encantaría poder estar máis cos veciños, a mí me encantaría poder pasear todas a cada un dos lugares de todas as parroquias, pero evidentemente iso pode facer un Jorge Cubela que evidentemente a súa situación ya permite, a día de hoxe non ten fillos, ten dedicación exclusiva no seu concello, entón sí que ten esa posibilidade. Eu fago na medida en que podo, a verdade é que me gustaría facelo moitísimo máis, pero o feito de traballar na empresa privada e dedicarme á política, ter 2 fillos pequenos e ser a única persoa que os pode cuidar, pois o fai máis complexo, pero sí que me encantaría, de verdade. Eu creo que coñezo moi ben todo o concello, porque, mire, eu estudei ali, eu creo que vostede estudiou fora, e despois no Sagrado Corazón, rematou a ESB fora, pouco participaba no noso concello, pero ao marxen de que non participara, porque non hai nin que vivir todos os días ali, nin que dormir todos os días así, para ter un amor fortísimo polo seu concello. Eu o teño, evidentemente, e supoño que vostede tamén. Mira, pero falamos de participación cidadá.
a participación cidadá é o máis importante que lle podemos ofrecer aos veciños e veciñas. Por iso temos que facer parroquias con eles para escoitalos, para en función das súas propostas elaborar uns orzamentos. Temos que convidalos a participar na vida política e municipal. Mire, cando gobernaba o Bipartito, os plenos se facían pola tarde, a última hora para que poideran asistir todos. Sabe que pasou desde que goberna o Partido Popular? Cos plenos pasaron a ser pola mañá, ás 12 ou 1 da mañá, ou 1 da tarde, perdón, para que non poida asistir ninguén. E iso é participar, deixar e permitir que os veciños participen na vida política. Bueno, permítame que o dude, porque a min me gustaría que os nosos veciños poderan asistir aos plenos e creo que a vostede lle debería de gustar. E para eso, que mellor, eu pensando que un alcalde xoven pois iba a abrir o Concello de par en par e iba a permitir pois que os veciños asistiran aos plenos e lonxe de facelo, pois eso, plenos ás 12 e a 1 da tarde, que xusto cando están traballando todos. Pois se iso é transparencia, se iso é participación cidadá, que veña alguén e mo explique, porque eu non a vexo. Se les parece un último minuto sobre a cuestión da participación, incluímos a maiores, a transparencia e a rexeneración democrática, propostas nestas materias e imos rematando. Eu cando escoito falar a candidata socialista, eu creo que non se lembra que fai 8 anos os veciños releváronos do goberno por moitas cuestións. Unha delas era a falta de atención que había, a falta de proximidade, a falta de resposta ás necesidades das parroquias e tamén a presencia social e institucional en todos os ámbitos culturais, deportivos que eu nomeaba antes. Algo do que se fala agora é que, polo menos, agora hai con quen falar. Iso é unha frase que se repite moito no Concello. Eu teño un grande coñecemento do noso territorio e, polo tanto, eu estou moi orgulloso, por exemplo, de ser fillo de autónomos que tuveron negocios no noso Concello. Meu avó, con 14 anos, fundou unha carnicería en San Xurxo de Sacos que xestionou meu pai ata a súa xubilación e miña nai outro negocio en Carballedo. Por certo, comprando os terneiros polas casas, en todo o territorio, máis alá de Cerdedo Cotobade, que iso tamén me fixo estar preto de que hai que buscarse o pan, de que hai que conseguir as cousas levantándose a 7 da mañán, é o mismo que fago para o Concello, levantarme a 7 da mañán e traballar ata as 10 da noite para conseguir as mellores cousas para o meu pobo. E iso é gracias a que tamén son fillo de autónomos e iso pois me provocou ter esta actitude. Con respecto á participación cidadana que me pedías, seguir así, seguir por esta línea. Eu veño cunha línea de traballo. Se os veciños están contentos con este modelo de traballo, de que me poidan contactar comigo todo o día, sexan fines de semana ou festivos, que poidan ter información directa de todo o que acontece no Concello, que voten a Jorge Cudela. Se quieren, pois, fiarse dunha persoa que xa tuvo experiencia de goberno e que os veciños lles deron o relevo fai 8 anos, que aposten por esa alternativa. Ora, o 28 de maio, imos a ter a posibilidade de elexir dous modelos completamente distintos e, polo tanto, isto vai ser a voz e a palabra de cada veciño. 26 de maio, non nos trabuquemos con tanta cita electoral, o 26 de maio e o 28 de abril, que foron as eleccións xerais. Pregúntolle tamén pola cuestión da transparencia e da rexeneración democrática. Que propostas ten o PSDG neste sentido? Mire, eu fun teniente de alcalde, non fun alcaldesa, fun a teniente de alcalde, pero podolle asegurar... Pero foi na lista do alcalde no 2011. Sí, pero podolle asegurar que cando fun tenente alcalde ninguén pode decir que non estuven en todos e cada un dos recunchos, que non estuven ao lado dos veciños. Creei unhas escolas deportivas, polo tanto non me van a dar leccións de deporte, porque se hoxe están aí, están funcionando, foi grazas aos pais e ás nais, como Lladuras, e moito tempo están dedicados ás escolas deportivas. Eu tuve un compromiso firme como concelleira de Cultura para polas en marcha porque non existían, agora xa están. Ahora xa están formadas e agora efectivamente ten uns pais e unhas nais que traballan arreo para que continúen, porque non é o Concello, son eses pais e esas nais que teñen moito mérito e que traballan moitísimo sin cobrar nada, sin dedicación exclusiva, sin ter ningún tipo de responsabilidade. Pero cando eu creei esas escolas é que non as sabía, e que os nenos de Cotobade teñan que ir ás escolas deportivas da Lama ou de Ponte Caldelas. Entón, dai non nos podemos esquecer, e vostede sábeo perfectamente. En canto á cultura, eu levaba a cultura, educación e deportes, levei a cultura a todos os recunchos, levei actividades a todas as parroquias, entón a mí se me coñecen, eu non teño absolutamente nada que ocultar. Paseeime todo o Concello con 2 nenos ben cativos, perdín moito da miña vida laboral e familiar para estar aí, polo tanto, o dito, a capacidade de traballo sei que a teño dabondo, as gañas tamén, o amor polo meu pobo, por suposto que tamén. Pero sí que me gustaría que houbera unha participación tamén dos veciños, que houbera moita transparencia no Concello, porque, mira, non a hai. Desgraciadamente,
para min non hai transparencia neste Concello. Eu hoxe falaba con unha veciña dunha parroquia de Cerdedo que me decía, mire, hoxe saliron as listas de todos os partidos políticos. Vostede fala de moita xente, pero non di nombres. Hoxe, non, é que hai unha cousa que se chama protección de datos. Mire, hoxe falaba con un veciño de Cerdedo que me decía, mira, a número 2 que vai na lista co alcalde é unha funcionaria do Concello de Cerdedo. Que ten dereito a participar en política como calquera persona. Estou falando eu, se antes me reprochaba que non falaba. Remate, que temos que marchar. Solo quero decir isto, é unha funcionaria do Concello de Cerdedo, co que eu non teño absolutamente nada en contra da súa persoa, porque sempre foi costume facer candidaturas cos funcionarios. Pero mire, esta funcionaria acaba de renunciar ao seu posto que tiña que entrar en lugar de Balseiros. Renunciou ao seu posto e agora vai a ser candidata número 2 con este Concello. Funcionaria. Eso é transparencia. É transparencia. Que sexa unha funcionaria concelleira non podrá ser, pero eso chamámoslle transparencia, non. Eso chamámoslle a política do Partido Popular. 10 segundos, unha frase e marchamos. Estou moi orgulloso de levar unha persoa como Lourdes de número 2, eu descoñezo que representación levan de Cerdedo o Partido Socialista, unha persoa eficaz e eficiente. Unha persoa que vai e ten compromiso dende fai moitos anos con Cerdedo, non como o seu compañeiro, por favor, o candidato socialista de Cerdedo que en 15 meses pisou unha vez a corporación e o pleno do Concello. Aclarado queda, deixámoslo aquí que temos que ir marchando, imos xa con minuto final, no que os candidatos teñen a última palabra, ese minuto no que ningún deles se pode facer alusións mutuas, nin tampouco o resto de formacións ou candidatos que se presenten no Concello de Cerdedo Cotobade. Ten a palabra durante ese minuto sen alusións á candidata do PSDG, que lea a súa cámara. Bueno, pois o próximo 26 de maio os veciños e veciñas de Cerdedo Cotobade teñen a oportunidade de decidir que queren elexir un goberno que xestione con transparencia ou se prefiren outros que decidan por eles. A fusión, evidentemente, foi un engano e unha tradición para os veciños e veciñas de Cotobade. Eu presento esta alcaldía con un equipo que conxuga experiencia, compromiso social e futuro, que escoita os veciños e veciñas, que vai xestionar con transparencia e apostar por garantir mellorar os servicios básicos. A Feira de Cuspedriños, a Festa do Petote, as escolas deportivas, a escola infantil, a dinamización cultural nas parroquias, foron e seguen a ser proxectos que eu fun capaz de poñer en marcha con moitos menos recursos económicos. Aceptei este reto porque creo firmemente no potencial do meu Concello e nas miñas xentes. A día de hoxe conto con gañas, con experiencia, con ideas, pero conto, necesito e preciso a todos vos e así sí podo. Grazas, señora Garrido. Minuto final para o candidato do Partido Popular, cando queira. Todos sabemos que cando veñen as eleccións, todos os políticos din que son as eleccións máis importantes das que se teñan celebrado ata o momento. Pero estas eleccións en Cerdedo Cotobade son decisivas. A alternativa é seguir por este camiño, un camiño de defender e representar e conseguir proxectos para o noso territorio, ou volver aos tempos de antes nos que víamos pasar o sol pola porta e outros concellos do noso contorno medraban. Frente a unha liquidación de 9 millóns de euros, proxectos como os baños do San Xusto, a residencia de maiores de Cerdedo e de Carballedo, a consecución de importantes investimentos, podemos volver ao de antes, a estar preto do despacho, pero non nas administracións. Quero seguir nesta línea de traballo, defender a todos os veciños de Cerdedo Cotobade por igual, a Severino de Fondós, a Mariluz de Folgoso, a Pilar de Aguasantas, a Nicasio de Aguasantas, a Mariló de Tenorio, a todas as persoas, a todos os veciños que todos os días teñen problemas, que todos os días teñen a necesidade de ter un alcalde próximo e cercano. Eu quero seguir con ese compromiso. Grazas, señor Cubela, grazas aos dous por participar neste primeiro debate electoral na historia do Concello de Cerdedo Cotobade. Moita sorte nesa cita electoral do vindeiro 26 de maio. Así poñemos o punto final a este debate de hoxe. Mañá aquí estaremos de volta no debate do Concello de Valga. Estaba programado un debate entre o candidato do PP e a candidata do PSOE. O candidato do Partido Popular pois rexeitou o noso convite, así que imos organizar unha entrevista coa candidata do Partido Socialista. O xoves imos ata Outes, o venres poñémolo foco en Padrón e o luns da semana que ven marchamos ata Muro. Seguimos percorrendo a nosa xeografía na procura de ideas e de propostas electorais. Graciñas, adeus. Gracias.